É moi importante no momento que as mulleres deciden ou toman a decisión de denunciar estes feitos, ben por a situación de grave peligro que están vivindo ou ben por a situación porque xa non aguantan máis, cando acuden a denunciar estes feitos á policía, cando chaman á policía, ven as propias mulleres, ven a súa familia, ven aos veciños, o que supón a intervención, a ruptura dese momento en el que elas toman a decisión de, ou a toman elas ou a toman por elas, de acudir aos tribunais. A situación que están vivindo non é culpa delas, elas non provocaron esa situación. Sempre nos encontramos con as mulleres totalmente culpabilizadas. Cando chegan aquí están mortas de medo e pensan que toda a súa vida se pon patas arriba precisamente por elas. Porque se elas non hubieran denunciado isto non pasaría, pero non é así, non é así. É ao revés, gracias a esa denuncia, despois pase o que pase, se as creen ou non as creen, pero poñen fin a esa situación que é unha situación que non teñen por que tolerar. Cando elas denuncian e cando se lles di si queren esa orden de protección, si queren que se adopten medidas para garantir a súa seguridade, teñen que empoderarse, envalentonarse e decir que claro que queren esas medidas. Non están molestando. O noso traballo é precisamente ese, é proporcionarlle esa protección e que elas se sintan protagonistas desa situación. Por lo tanto, que non sintan inseguridade ou medo a, estou molestando, Dios, isto que pasa, vai ir á cárcere o agresor que é o meu marido, que é a miña parilla por miña culpa. Non é por súa culpa. Porque estas mulleres, se se sinten soas ou se sinten con medo, pidan que se lles auxilie, non? Teñen dereito, porque así se establece no Estatuto de Protección de Víctimas, e además hai unidades nas fiscalías e nos xulgados, que son unidades das oficinas de asistencia a víctima, a estar acompañadas nesa declaración e que se adoten todas as garantías pertinentes para evitar unha revictimización, unha confrontación visual, unha situación de soedade, que estén acompañadas por unha psicóloga, que se faga a través a súa declaración de determinados medios que eviten precisamente esa confrontación, que é a través dos sistemas de videoconferencia, en espacios adecuados que para elas se sintan máis seguras, que o pidan, que o demanden. Nos lle ofrecemos, pero que non teñan medo a hora de pedilo. Tamén é importante que se elas non o queren, que se sinten empoderadas e queren declarar e queren facelo, o fagan. Se non necesitan auxilio, que podan facelo libremente. É importante que todos os tribunais e que todos os operadores xurídicos garanticen a intimidade da víctima, que non se divulgue esta información. Que se elas non queren, ademais, que as vistas se celebren a porta aberta, pois se pechen as portas e o pidan e o demanden, que queren cierta reserva e certa intimidade e que os seus datos ni se divulguen ni se comenten, porque teñen dereito a protexerse, a seguridade. Así o establece o artículo 22 do Estatuto de Protección de Víctimas. As mulleres que teñen dereito a unha información completa e adecuada de todo o procedimento, desde que se inicia a investigación hasta que se conclúe, de estar informadas de todas as resoluciones que se adoptan. Incluso teñen dereito a esta información aunque non se personen no procedimento, aunque non, así como teñen dereito a asistencia letrada gratuita, tamén teñen que saber que non necesitan persoarse para estar informadas. Poden non querer personarse no procedimento, pero, a su vez, hai que informar ás mulleres que denuncian de todas as fases e de todo o que está ocurrindo, pero hasta o final de todo, hasta que se archive totalmente o procedimento penal. A orden de protección é unha medida e non só garantiza a seguridade da víctima, facilitando a través das prohibiciones de comunicación e acercamento a súa seguridade e a súa integridade, sino que además lle pode dar, é un instrumento que lle permite que se despliegue unha serie de recursos de protección a seu favor, como é a asistencia psicolóxica, non só para as mulleres, sino tamén para os seus fillos, que teñen dereito a recibir esa asistencia psicolóxica. Incluso, gracias á reforma que se implantou a través do Pacto de Estado, incluso cando o agresor, cando o seu pai, se negase a que os fillos reciban esa asistencia psicolóxica. En estes momentos se permite a posibilidade de que se prescinda totalmente da voluntade dos agresores e podan as mulleres demandar esa asistencia psicolóxica para os seus fillos. Todos os puntos de encontro, se ben non funcionan como deberían, porque é certo que é un instrumento que se funcionara ben e regularmente sería esencial para evitar as situaciones de conflito nas visitas, en canto ao exercicio da patria potestad. Se vemos que os fillos non queren en esos momentos
ver aos seus pais porque viviron unhas situacións moi conflictivas con unha crueldade e unha gravedade importante, que esas visitas se suspendan hasta que esos fillos non estén preparados. Non forzar esas situacións para eles tan difíciles, que eles sean os instrumentos deste conflito, porque moitas veces é o que pasa, que se utilizan aos nenos como correo de transmisión dos conflitos que hai e sufren moitísimo máis. Este tipo de violencia patriarcal ten moitas peculiaridades, tanto a hora de escoitar as víctimas como relatan, de que maneira relatan, que situación, que vivencia nos intentan transmitir, a situación persoal das propias mulleres que están denunciando estes feitos. Por regla xeneral non saben elas mesmas moitas veces ni o que queren, porque o que queren é salir de aí, pero non saben ni como. A situación é moi difícil, porque realmente a violencia que se exerce é unha violencia de control, que elas mesmas moitas veces ni detectan. Saben que están mal, saben que teñen medo, saben que pode estar a súa vida en peligro, pero non saben como sair de aí. Por lo tanto, moitas veces necesitan esa axuda para sair de aí. É importante traballar con unha perspectiva de xénero. Que significa eso? Bueno, pois iso significa que a vítima de violencia de xénero ha de convertirse no centro da investigación e su protección ten que ser a piedra angular de todo o proceso. Os procedimentos de violencia contra as vítimas han de ser preferentes e, ademais, debemos de evitar estas dilaciones improcedentes no procedimento. Ha de participar a vítima activamente no procedimento. Desde o minuto 1 temos que informala, ten que saber todos os trámites, ten que saber todos en que consisten, con un lenguaje claro, un lenguaje sinxelo, adecuado para que podan entender que está pasando cas súas vidas. Debemos evitar, como xa se dixo, a revictimización das víctimas, evitar que teñan que declarar múltiples veces, que as mismas facer os interrogatorios amables, deixar falar as mulleres cando chegan, non interpelalas para que vayan rápido, para que non digan, porque moitas veces fai falla saber escoitar. Se non deixamos falar, non nos poden relatar a súa problemática. É moi importante porque a veces os códigos que nos lanzan, se non escoitamos, non nos entendemos. Nos quedamos en datos, pero moitas veces as mulleres por múltiples circunstancias, ben por a riqueza da súa linguaxe, ben porque o procedimento que viven de violencia é moi continuo, como falábamos no tempo, e a maior parte das mulleres, cando viven unha situación moi cruel, prolongada durante moito período de tempo, a súa declaración no seu proceso cognitivo, poderíamos decir, sufren un proceso acumulativo. Elas acumulan, teñen todo mezclado na cabeza, e a hora de contarnos cosas non nos contan con unha sucesión temporal, ordenada, senón que elas se acordan de momentos, de circunstancias. Por iso é moi importante escoitar, porque nos dan códigos que poden ser importantes para a investigación, que se non escoitamos, se só queremos que nos digan, a ver, entón, cando lle pegou? Bueno, entonces diga usted unha fecha, diga usted unha data, diga usted en que momento. Pois pode ser que se confundan. O mellor é deixar que relaten esa escoita activa e ver, porque ao mellor nos contan un detalle que para elas é prioritario e que, ademais, por exemplo, estrategias que moitas veces teñen de defensa, cando din, bueno, pois cando entraba pola casa, pola porta, escondíamos todos ou nos íbamos a dormir para evitar esa situación de conflito. Os psicólogos e as psicólogas nos din que esas estrategias de autodefensa son importantísimas á hora de relatar estes feitos. É o máis importante que nos poden decir esas mulleres. Ao mellor non nos relatan unha riqueza de linguaxe porque non a teñen todos os feitos, pero sí nos dan códigos que nos poden permitir saber que estaba pasando aí, que realmente estaban vivindo unha situación de moitísima crueldade prolongada durante moito tempo. Utilizar todos os recursos procesais para garantir estas declaraciones das vítimas e que o proceso chegue ao fin e que, polo tanto, se visibilice esta situación e consigamos unha auténtica, que xeralmente é o obxectivo dos fiscais, non sempre se consigue, unha condena destas situaciones de violencia. É moi importante o éxito para as vítimas. Se senten despois moi reconfortadas. O problema é certo que non sempre se logra esa condena, ni sempre logramos que se lle dé
que salgan convencidas de que realmente foron escoitadas e de que realmente se condena esa situación. É moi frustrante para as mulleres cando chegan e nos contan todo o seu relato e non se crea esas mulleres. Moi frustrante, porque despois de dar o paso adiante, despois de todo o que supón que se lles cuestione, despois de vivir un proceso de violencia tan grave, eu creo que ten que ser moi, moi difícil. É certo que a veces é difícil, porque, claro, a xusticia é un equilibrio entre tes que darlle a razón a quen se pensa que ten a razón, non? E moitas veces este proceso de declaración das mulleres pola situación que viven, polo medo, por a falta de recursos, por a situación que teñen, por os conflitos, por a falta de apoio familiar, pois é difícil. Pero a verdade é que é importante, por iso, a formación e especialización nesta materia. Dentro das instalacións judiciais, buscar espacios adecuados para que a vítima se senta tranquila, se senta segura, evitar esa confrontación visual co agresor. O Estatuto de Protección á Vítima así o prevé, está regulado tanto no Convenio de Estambul como no Estatuto de Protección de Vítima. Hai múltiple regulación, por lo tanto temos que exixir que esas instalacións sean adecuadas para que tanto as mulleres como os seus fillos declaren en lugares seguros e por profesionais perfectamente preparados e sensibilizados. Que conte a súa historia, porque é totalmente gráfico. É moi importante que ela exteriorice, que se empodere, que saque eso que ten dentro. Porque as maiores condenas as conseguimos cando é capaz de acudir ao procedimento e contar a súa historia. Non hai proba mellor que a muller relatando a súa propia historia cando esa historia sae de dentro. Eso é, vamos, para nós é maravilloso. O problema é que moitas mulleres, cando chegan ao procedimento, ven por medo, ven porque a súa vida, como decíamos, está totalmente recolocada e non queren volver a vivir eso. Ven por os seus presións que viven familiares, ou a súa presión social, ou que supón os seus fillos, non? Desisten desa denuncia ou desa declaración e non queren contar a súa historia. É unha pena, porque realmente é importante empoderar a esas mulleres para que conten esa historia e que a historia non se volva a pasar, porque non é xustificada esa historia. Non se pode permitir eso. É certo que a nosa Lei de Enjuiciamento Criminal ten un artículo que ora hai interpretaciones jurisprudenciais que é o artículo 416, que permite a muller, cando ten unha relación, un vínculo co seu agresor, no momento que ten ese vínculo, a non declarar en contra do mismo. Eso xeralmente se instrumentaliza e se utiliza para confundir as mulleres. Que pasa? Que as mulleres moitas veces non declaran porque, por todas as circunstancias que as rodea, e iso evita ou impide a condena de realmente estas situaciones de violencia que requiren un reproche importante. Polo tanto, ter en conta que a vítima, as peculiaridades da vítima cando declara, non o mesmo o que decía ao principio da exposición, non é mesmo unha muller inmigrante, que as súas dificultades de comprensión, as súas dificultades de entender esta lei, este procedimento, nos seus países se leva de outra maneira, e polo tanto é importante explicarlle conforme as súas peculiaridades en que consiste este procedimento, por que aquí facemos isto, por que se fai desta maneira, non? A vulnerabilidade que supón a discapacidade de determinadas mulleres para enfrentarse ao procedimento, discapacidades auditivas, discapacidades de vista ou discapacidades por ser persoas maiores, dependentes, coa vulnerabilidade que supón todo eso. Tamén as mulleres nas zonas rurais, por as peculiaridades tamén da súa vida e a súa entorno, o que é difícil enfrentarse a este procedimento moitas veces. E, por tanto, todas as peculiaridades han de ser tidas en conta a hora de analizar a súa declaración e a hora de aplicar ou de tramitar o procedimento. Por tanto, por iso falo da individualidade, o que supón cada asunto é un asunto diferente, non se pode tratar de forma igual. Ha de evitarse o que é moi importante, os estereotipos, que falamos tan conocidos, os estereotipos ahora tan de moda, pero os que caemos todos continuamente.
Continuamente, porque cando vemos a unha muller emigrante, cando vemos unha muller en determinada situación, xa estamos facendo unha previa valoración de a súa vida, non? Do que supón. E iso caemos todos, por lo tanto non se pode caer en eso. Hai que eliminar todo isto, e a única maneira de facelo é a formación e a especialización. É a única maneira, porque senón caemos igualmente, todos estamos marcados por a nosa formación, por a nosa vida, e eso todo recae sobre nós a hora de enfrentarnos a un determinado procedimento. Por lo tanto, debemos de enfrentarnos ao procedimento con moitísima profesionalidade. O que decía antes, parece que me repito, pero é tan importante a escoita activa, non? E de respeto, para poder garantir que esa persona se senta, polo menos, escoitada. No procedimento, a través dun sistema que tamén moi conocido, o sistema de valoración de risco que faen as forzas de seguridade, as forzas e corpos de seguridade de Estado, o que se pretende, parten dunha metodoloxía a través desta valoración de risco, nos que detectan a través dun método que utilizan, a través dunha serie de parámetros, unha clasificación de risco alto, medio, baixo. Moitas veces esta metodoloxía, esta aplicación, hai fallos, porque é unha metodoloxía que se aplica e que nos sirve para detectar ese risco, para desencadenar unha protección inmediata. Eso non quere decir que isto tiña que, a través deste sistema de valoración de risco, evitemos a escoita da vítima, porque moitas veces ese sistema de valoración se corrixe. É a propia muller que denuncia e a que relata a súa situación a que ten que darnos os ítems aquelas alertas para non saber que temos que actuar de forma inmediata. Temos mecanismos máis que suficientes. A través do sistema da orden de protección, que han de convocarse de forma inmediata a unha comparecencia, evitando todo tipo de disfuncións, de cuestiones de competencia, senón que hai que escoitar inmediatamente tanto a agresor como a muller, como practicar todas aquellas probas que sean necesarias para garantir que se otorga a protección correspondente. Se temos dúdas, a dúda hai que garantir que se escoita e que se practican todas as probas pertinentes. E non só aplicando este sistema ou este método que aplican as forzas e corpos de seguridade, que é importante, senón a través de unha serie de, hai protocolos de valoración de risco dos médicos forenses de forma urxente, non se aplica aquí en este territorio, sin territorio ministerio, na Comunidade Autónoma de Galicia non se aplica este tipo de protocolos. Sería importante a súa implementación, por canto é importante unha valoración tanto do agresor como da víctima para detectar estos sistemas ou estos riscos que garanticen que se lle otorga protección. Como decía antes, é moi frustrante para alguén que despois de denunciar, despois de correr, ademais de incrementar ese risco de que chega, de que demanda protección, nos tribunais se lle diga que non se lle cree e que non hai unha situación, como se di, objetiva de risco, que así se denomina, e, polo tanto, non se lle dé a protección correspondente. Porque é moito máis frustrante e, ademais, se expón maiormente a unha muller que toma a decisión de denunciar e despois non se lle dá a protección oportuna. Polo tanto, debemos de escoitar a todo o mundo, garantir a proba correspondente e escoitar os fillos. Os fillos, hai esa certa tendencia a non escoitalos, porque evidentemente acudir aos tribunais non é unha situación amable para eles, é difícil, pero é moi importante, porque a veces os fillos son o que nos dan, os que dan a voz de alerta de que son vítimas dese ambiente de violencia, que non queren seguir vivendo esa situación, e por tanto son os que denuncian esa situación, que hai unha tolerancia cero, non queren volver a vivir esa situación, que se lle poña fin a esa situación. Por tanto, a nos corresponde darlles protección, porque son persoas totalmente vulnerables. Se non nos escoitamos, porque a súa nai non quere denunciar os feitos, porque cree que pode ela enfrentarse só a esa situación, temos que escoitalos, porque moitas veces, aunque a súa nai non quera denunciar, nós temos que denunciar por eles e nós temos que evitar a situación de risco que vive. A preocupación que sempre hai, esta historia das denuncias falsas,
hai que descartar totalmente esa lenda das denuncias falsas. A Fiscalía fai un análise e un seguimento de todas as denuncias que se plantexan e das denuncias se son falsas ou non, e está totalmente descartado esa idea de que haxa mulleres que vayan por aí diante denunciando falsamente e con unha intención de perxudicar a ninguén. Eu creo que hai que decir, por desgracia, que somos tan pesados que non creo que ninguén teña ganas de aturarnos aos operadores xurídicos inventándose ningún tipo de situación. As persoas cando acuden a nós é precisamente porque pasa algo. Pode ser que a persona que demanda a nosa intervención non sepa interpretar jurídicamente porque non son especialistas o que lles pasa. Eso nos corresponde a nós. Pero, por lo tanto, hai que tratar a todo o mundo con moitísimo respeto, porque xeralmente cando se demanda a nosa intervención é porque é necesario. E, por lo tanto, temos que intervenir, escoitar e despois resolver conforme a dereito que corresponda. Pero sempre facer esa labor de escoita e facer asequible o procedimento a todas as mulleres que demandan a nosa intervención. A prioridade nosa é sempre a protección, tanto das mulleres como de os fillos. Unha finalidade importantísima é por término a esa situación de violencia. Garantir a seguridade. Despois, xa veremos no procedimento hasta onde chegamos, pero o primeiro paso é o máis importante, evitar que se acabe esa situación e que ademais haxa unha tolerancia cero frente á mesma, que non se permita en absoluto esa situación. A nós nos corresponde como profesionais.